Os algonquins, pobo aborixe de Norteamérica, deronno a palabra tabaco, e dos Mi'kmaq, da mesma familia, veuno a palabra tobogán, aínda que se lle cambiou o significado. Era unha zorra para se ir arrastrando pola neve, e hoxe significa rampla inclinada para que os nenos esvaren por ela abaixo. Dos esquimós aprendemos iglú. Dos caribes, etnia amerindia do norte de Venezuela, aprendemos o nome da hamaca. Dos guaranís, xaguar. Do náhuatl, lingua indíxena de varios países centroamericanos, veuno o nome do chocolate, dos tomates e dos aguacates. Do quechua, lingua indíxena de 6 estados sudamericanos, viñéronnos caucho, cocaína, quinina e cóndor. Do tupí, unha das linguas indíxenas do Brasil, viñéronnos ananás, petunia e tapioca. Dos mapuches ou araucanos, do centro de Chile, veuno a palabra poncho. Dos tamules da India, estendidos tamén por outros países do sur de Asia e leste de África, aprendemos catamarán e paria. Do tibetano, lingua estendida pola China, Nepal, India e Pakistán, aprendemos o nome do cebú. Da Polinesia viñéronnos 4 palabras importantes. Dos maorís, o nome dos kiwis. Dos malés, o nome do bambú e do orangután. E dos tonga, veuno a palabra tabú. Dos aborixes da Australia aprendemos, como é natural, o nome dos canguros, dos koalas e tamén do boomerang. Do kikongo, lingua do norte de Angola e do Congo, aprendemos o nome da cebra. E do swahili aprendemos a palabra safari. Todos estes nomes designan realidades que aquí non había ou que aínda non hai. Por iso, esta débeda lingüística demostra que as linguas consideradas humildes tamén exportan vocabulario cando teñen algo orixinal e exclusivo. Non é certo, polo tanto, que só exporten vocabulario as linguas imperiais. Vamos a un caso. A palabra ría, que designa o feito inusual de que o mar entre río arriba, é unha palabra creada en galego, pero que o galego exportou ao castelán, ao francés, ao inglés e ao alemán, entre outras linguas. E por iso aparece na cabeceira do ben falado. Ben falado. Cando toca a orquestra e botan foguetes, hai festa. Cortando as árbores, obtense Madeira. Un tellado está cheo de tellas. Ves como sabes? Está moi extendida a crenza de que únicamente as linguas dos estados poderosos impoñen palabras ás linguas que únicamente se falan no ámbito doméstico. Ou se viron que non é así. Cando unha sociedade ten algo exclusivo, exportao, e coas cousas viaxan os nomes das cousas. Do botafumeiro, en todo o mundo se fala como botafumeiro, porque iso únicamente o hai na Catedral de Santiago de Compostela. Non ten por que ser exclusivo, pode ser típico, característico. E así o galego exportou a outras linguas palabras como ría, vieira, zamburiña, vixía ou meiga. Isto significa que a única maneira de ser universais é ser diferentes. E isto sábeno moi ben os comerciantes, que buscan ter sempre un produto diferente a todo canto hai no mercado porque iso multiplica as vendas. A lingua galega existe porque hai en nós unha diferenza. Esa diferenza é a que nos fará universais, é a que nos fará alguén. Estean seguros. Abur.